Estaremos pendentes, grazas María. A rede de apoio que se pode ter entre a veciñanza funciona naqueles lugares onde a xente permanece toda unha vida, pero cando un se muda só a un barrio novo, como pode ser, por exemplo, o Novo Mesoiro na Coruña, crear comunidade pode volverse complicado. Hoxe acompañamos a unha agrupación de persoas, a maioría maiores de 60 anos, que de non coñecérense pasaron a compartir afeccións, cafés e moito cariño entre eles. Son as 10 da mañá e arredor dunha mesa comparten o café máis dunha dúcia de veciñas e veciños do barrio do Novo Mesoiro. Case todos se coñeceron nas clases do centro cívico, pero a rede foi medrando e desde hai 4 anos comparten moito máis que as horas de gimnasia. A impulsora desta comunidade foi Mercedes. Yo vine a vivir al barrio hace 14 años y vivía sola, y entonces conocí a una vecina que también vivía sola, nos intercambiamos los teléfonos para ser de apoyo, porque al vivir sola, si te tiene que venir un hijo o un familiar de otro lado, demora más, siempre tienes que tirar de un vecino. Y entonces empezamos a hacer una cadena. E esa cadea unida por un grupo de WhatsApp foise facendo máis grande, con xente como Maite ou como Manuel. Cando empezamos a falar, vimos que hai unha carencia tremenda cas persoas que xa temos unha idade. E, ademais, al ser novo este barrio, as persoas da nosa idade viñemos aquí de novo, co que non tiñamos raíces, non tiñamos xente, non coñecíamos a ninguén, estábamos un pouco, pois, un entorno moi pechado. Acabo de separar, de estar vivindo 4 personas na miña casa, quedeime solo con unha cadeliña que tamén é miña vida. E, bueno, conocer a toda esta xente para min foi o mellor que me puido pasar nestes momentos da miña vida. Gracias a eles, pois, teño a alegría que teño hoxe en día. Si non, pois, estaría encerrado na casa, solo. Nos hacen estar sociabilizados. Toda esta gente no se conocía de nada. Y ahora saben su nombre, saben su vida, se dan cariño, se dan abrazos, no sé cómo explicártelo, es una riqueza que tenemos. Agora chega xente incluso de outros barrios, por iso demandan un local onde poder xuntárense, convivir unhas horas e preparar as próximas actividades que xa teñen en mente.